Os nenos noieses disporán en breve dun espazo no que poder xogar durante todo o ano, independentemente das condicións meteorolóxicas existentes. O Concello está a desenvolver nestes momentos unha actuación en Labarta que permitirá a instalación dunha cuberta sobre o parque infantil ali existente. As obras contan cun investimento duns 40.000 euros e será financiada en parte grazas a unha subvención da Dirección Xeral de Administración Local. Estamos neste momento ca execución de unha mellora no Parque Infantil de Labarta, onde se vai a colocar unha estrutura cuberta que permita pois que podan desenvolver unha parte da actividade lúdica os nenos e nenas nese parque infantil en días con choiva reducida, evidentemente non en días de temporal, pero cando se dan determinadas circunstancias climatolóxicas que non permiten facer uso dos columpios sin unha cobertura ou sin unha protección, pois nesa parte do parque van a poder levarse a cabo esas actividades. O alcalde informou que o Concello ten pendente tamén a adxudicación das obras de construción dun novo parque no entorno da Capela de San Lázaro, neste caso destinado a rapaces de maioridade. Paralelamente vende iniciarse o proceso de licitación tamén para a instalación e reforzo e ampliación de un parque infantil no entorno da Capela de San Lázaro, onde se van a instalar unha serie de columpios e unha serie de elementos para poder levar a cabo actividade lúdica orientada a rapaces xa de unha idade un pouco maior, ca instalación de tirolinas e outros xogos nesas inmediacións da Capela de San Lázaro, facendo unha reordenación e ampliación dese parque infantil no que se van investir aproximadamente 108.000 euros e que está neste momento en fase de licitación pendiente de axudicar ao longo das próximas semanas.